Bueno, boas tardes. Vamos a presentar xa a última charla do día. Neste caso é Rubén Fernández, biólogo e apicultor profesional da Agrupación Apícola de Galicia. Vamos a contar un pouquiño sobre él. Rubén é graduado de Bioloxía pola Universidade de Santiago de Compostela, técnico da agrupación e apicultor profesional, criador de raíño e, a ver se o digo ben, abázcaros. A ver, que nos vas a contar, Rubén? Bueno, pois vou intentar falar un pouquiño da importancia da conservación da abella local en Galicia, como introducción á presentación dun grupo operativo no que nos pediron colaboración da agrupación apícola, que é o Grupo Operativo Panega. Veña, pois vamos a escoitalo. Ben, boas tardes a todos e a todas. Bueno, como acabo de dicir, imos falar un pouquiño da importancia da conservación da abella local en Galicia. A raíz de isto, bueno, pois surxen varios proxectos, e un deles é o Grupo Operativo Panega, no que a Agrupación Apícola de Galicia participa. Hoxe a verdade é que teño unha presión engadida, aunque ahora mesmo creo que non está aquí, porque falar de selección de Ante de Guzmán Novoa é algo especial, porque é un dos primeiros libros que manexei cando empecé no tema da apicultura. Vale, imos intentar ir acotando un poquinho de máis a menos como introducción de que seleccionar, e para iso vou dar unha idea global da variabilidade dentro do mundo apícola. Vale, hai diferentes especies de abellas, non só existe Apis mellifera neste mundo a nivel biolóxico. En xeral, cando falamos da importancia mundial das abellas como polinizadores, temos que saber que hai máis de 20.000 especies de abellas, pero só 9 son formadoras de colonias e productoras de mel. Por tanto, deberíamos ter en conta todo isto. A distribución de Apis a nivel mundial. A de maior distribución de abella melífera, Apis mellifera, distribución natural en África e en Europa fundamentalmente. O resto de especies formadoras de colonias e produtoras de mel están en Asia. Onde está Ana? Ana. Apis cerana. Velutina é depredador natural de Apis cerana, iso que che dixo o ChatGPT. Apis cerana é unha especie de Apis de Asia. No, Velutina é depredador de Apis cerana. Sí. Ah, vale, perfecto. ChatGPT, de momento, co tema da apicultura, nin puñetera idea. Que todos probamos o ChatGPT para intentar facer mellorar algo e nada. Diferencias entre especies. Bueno, isto é moi básico e é moi lóxico. As diferencias entre especies, tamaños, coloracións, tipo de anidación. Por exemplo, as especies de Apis asiáticas, como están en climas tropicales, pódense permitir anidar fora de cavidades fora de colmenas. Entón fan os niños á vista, de aire libre, non se meten en cavidades para facelo. Cousa que a nosa non. Como era mayúsculas? Eu dime que a segunda ou a terceira aprendo. Mayúsculas Windows e para diante. Vale. Despois, como vimos, de maior distribución temos Apis mellifera. Dentro de Apis mellifera temos tamén variabilidade intraespecífica. Apis mellifera foi evolucionando e aquí, a ver que agora teño que sacar isto. Aí está. Apis mellifera tamén foi evolucionando. Isto é importante, as abellas vanse adaptando aos ambientes no que están. E así, Apis mellifera ao largo da evolución foi dando diferentes linaxes evolutivos que deu lugar a variantes locais que se chaman, que son subespecies. Características das subespecies importantes. E é o primeiro punto por o que é importante manter as especies e as subespecies locais. Por exemplo, Apis mellifera, onde están? Caucásica, rexión do Cáucaso, clima frío. Apis mellifera caucásica é moito máis propolizadora que, por exemplo, Apis mellifera iberiensis. Por qué? Porque a presión evolutiva foi levando a que as que millor sellaran as colmenas pasaran millores os invernos. Apis mellifera iberiensis, por exemplo, parte da agresividade porque temos parte de linaxe, como vedes aquí, que ven de linaxe africano. Ese linaxe africano, como aí está máis exposta a depredadores, sobrevivían as que eran máis agresivas cara entre os depredadores. As mansas papábanas. Entonces, presión evolutiva. As especies do grupo C, como están en climas intermedios e non estaban tan expostas a depredadores, son máis mansas. Pero, por exemplo,
tamén son máis pilladoras, porque hai máis colonias ao redor, pídense pillar moito máis unhas as outras. Vale? No, creo que non. O que pasa é que isto ahora... Non, xa está, que hai pouco hipervínculo máis. De momento deixa, xa fago, non te preocupes, sí. Vale, variabilidades dentro de subespecies, pero despois tamén temos diferencias dentro da propia raza. É dicir, dentro de Apis mellifera iberiensis tamén temos variabilidade. O bon desa variabilidade que podemos ir escollendo. Por exemplo, en ligústica, aquí vedes tamén variedades dentro de ligústica, en fenotipos. Isto é unha obreira de... O que pasa é que creo que non se ve o láser, non? O láser non se ve no... Aquí tedes unha variedade de ligústica, unha coloración, patrón de coloración normal, mas despois aquí vedes unha variedade que se chama Cordoban, que é rubia. É unha variante que a máis encima moi cara por ese patrón de coloración normal. No tema de selección de abellas, temos que empezar, por lo menos baixo o meu punto de vista, a facer selección similar a se fan noutras razas. Vemos que a frisona está superseleccionada para producir leite, ou vemos que a rubia gallega está superseleccionada para producir carne. Por nós temos que intentar, baixo criterios o máis obxectivos posibles, facer selección para o que a nós nos interese. Dentro da Apis mellifera iberiensis, que é o que a nós nos concerne e o que debemos protexer, tamén vemos diferentes fenotipos. Xa non tanto nas obreiras, que as obreiras son máis homoxéneas, pero si en abázcaros, temos abázcaros máis douradiños ou abázcaros co cu máis peludo, e tamén temos diferentes patróns de bandeado nas raíñas. Vale, aquí vedes unha raíña cun patrón claramente marronazo, e aquí tédelo oscuro, hai nos colores cobrizos e incluso negros. Vale, por que escoller a Apis mellifera iberiensis? Primeiro e máis importante, como veño dicindo, as abellas evolucionan por adaptación local aos ambientes e floracións. Aí temos un exemplo claro, o aparato bucal. As abellas están adaptadas ao tipo de flores que liban. Por exemplo, a Apis mellifera caucásica ten unha lingua máis larga que a Apis mellifera iberiensis. A min contoume aquí unha historia un apicultor, que non sei se era certa ou non, pero no seu día, que estuvo moi de moda de importar raíñas, agora volves a estar poñendo de moda, trouxo a Apis mellifera caucásica e por resulta que só lle sacaba meles claros, porque non era capaz de acceder ás flores, aos brezos ou ás uces e ás flores de aquí nativas. Incompatibilidade xenética dos híbridos. Vale, se vos atopades con isto nun colmenar, correde. A ver, a nivel xenético, as F1s xa eran vigor híbrido, e iso está demostrado tamén incluso en abellas. O problema ven de aí para adiante. Non sei se nesto Ernesto Guzmán nos pode botar unha man, porque eu o máximo que atopei de incompatibilidade xenética de híbridos foi algún estudio que fala de incompatibilidades nucleares que impiden que as abellas eliminen o estrés oxidativo dos cerebros. Polo tanto, por eso son superagresivas. E a agresividade híbrida, se algunha vez tuvestes a desgracia de loitar contra ela, nin con fume, nin con manexo, nin con nada se dá calmado. E son abellas que te persiguen a kilómetros detrás do colmenar, e son abellas que levantas unha entretapa e xa che cheira o veleno nada máis abrila. A parte diso, teñen unha enxameación super descontrolada, enxamean, aquí temos abella enxameadora, sí, pero enxamea por algo. Enxameou por falta de manexo, enxamea porque hai unha floración super importante e non ten sitio para poñer a raíña. Un híbrido pode enxamear sin sentido. E isto eu digo por experiencia propia, porque eu, por desgracia, sí que tuve que traballar con híbridos. Despois tamén, por exemplo, teñen uns consumos exaserados, non son capaces de adaptarse a paróns de posta como as razas daqui. Por lo tanto, un desastre. Que é o problema? Por eso dicía que correades. Isto védelo, e isto son obreiras. Pero o que pasa? Que esta obreira pudo ser perfectamente raíña. E no momento en que eso se fai raíña, aí é cando ven despois o híbrido. O problema tamén dos híbridos, que enseguida perden o patrón de coloración, pero siguen mantendo o carácter híbrido. Tú podes ter carácter híbrido 2 ou incluso 3 xeracións despois, pero o color xa é totalmente de ibérico. Pois aparecen raíñas como estas, cunhas bandas enormes, aparecen algunhas raíñas que parecen cruzadas casi con velutina, que son laranxas, ves fenotipos de raíñas que non teñen nada que ver, pero sobre todo no comportamento, enseguida notas que aí hai unha hibridación.
Vale, polo tanto, como vedes, hai un montón de variabilidade dentro de Apis mellifera iberiensis. Malo desto, que de momento temos moitísima variabilidade, que, bueno, a nivel biolóxico non é tan malo, pero, bueno, ventaxa, que temos caracteres favorables a escoller, non? Podemos escoller colmeas máis agresivas ou máis mansas. Todos sabemos, si temos un poquinho de control encima das colmenas, cuáles son máis agresivas, cuáles son máis mansas. Sabemos cuál temos que abrir ao final da revisión porque nos vai alterar todo o resto da colmea. A disposición de reservas tamén é importante. Vale, en cuanto a disposición de reservas, todos sabemos que non é o mesmo ter un cuadro de pau a pau de abellas, que este é un patrón, ademais está moi ligado á xenética, polo tanto, é seleccionable, que ter isto nunha colmea. Vale? Temos un patrón de cría, pois temos un circo de pole, máis un circo de mel, incluso nos cuadros centrais. Aquí entramos en selección. Entonces, a selección é moi de cada apicultor. Hai abellas de leite e abellas de carne, tamén. Entonces, isto é un... A min gustame este patrón de posta. Por que me gusta este patrón de posta? Porque agora mesmo, a máis encima, con tal como estamos, cambio climático, velutina, este tipo de problemáticas que temos actualmente, unha nodriza, se ven un enfriamento ou xa hai unha presión, ou se pasa algo fora da colmena, unha nodriza non se vai, desde o cuadro central, non se vai á punta, a polo polen e polo mel para alimentar as larvas. Vale? Intenta quedarse cerca, porque, sobre todo, por exemplo, se hai frío, corre o risco de salir do bolo, marchar a unha esquina e morrer co frío. Entonces, cuanto máis teñan cerca as reservas dentro da cría, menos risco tes a que se hai enfriamentos ou hai cortadas eventuais de néctar e polen, que haxa crías mal alimentadas. Unha cría mal alimentada, creo que todos sabemos, que vai dar unha abella máis susceptible a enfermidades, vai dar unha abella con menos días, e ao final vai botar os 21 días dentro da celdiña. Polo tanto, se vou esperar 21 días dentro da celdiña, é mellor que esa abella me chega a durar 40-50 días en temporada pecoreando, que se quede en 15 días porque é unha abella raquítica. Non sei agora... Volveme a poñer eso e listo. Que creo que xa acabei cos hipervínculos, Vale. O consumo. Tamén, se facedes un seguimento das colmeas, isto non sei se pode axudar á monitorización. Hai abellas que consumen moitísimo máis que outras. Hai abellas que veñen inverniar longas e ao final casi non consumiron reservas a igual población ou a igual número de cría. Entonces, tamén é, polo menos baixo o meu punto de vista, favorable ter abellas que consuman menos, porque ao final, se tú non mismo rendemento de néctar que che está entrando na colmena, as abellas van consumir menos, vas ter máis produción de mel á larga. É un concepto que, bueno, o libro de Guzmán o dice, claro, o tema da heredabilidade é moi pouco heredable o tema da produción. E é lógico, porque depende moito do ambiente. Resistencia ou susceptibilidade a enfermidades, tamén cada vez temos máis, as enfermidades atacan máis, a barroa cambiou de comportamento, o mismo, que tamén o falaba Ana de evitar ir aos colmenares máis veces, aumentar as producións. Unha abella que sea máis tolerante á barroa, se damos conseguido que sea de forma natural máis tolerante, evitámonos máis tratamentos. Pero estamos evitando máis visitas ao colmenar, estamos evitando máis gastos nos tratamentos, e, polo tanto, ao final son as abellas máis rentables, non? Despois, dentro da selección, hai 1000 cousas máis a seleccionar, porque hai abellas que construen a cera dunha maneira ou doutra, iso xa despois entra dentro das preferencias de cada un. Como escollemos dentro desta variabilidade toda que temos dentro de Apis mellifera iberiensis? Unha forma que creo que é a máis habitual é a ollo, unha forma que para min é errónea, porque, por exemplo, podes estar testando enxameazón e resulta que unha colmena nun ano puntual non che enxameou, pero é que, dependendo de como fagas o seguimento desa colmena, pode ser unha colmena que simplemente entrou pobre ao inverno ano anterior, entón en primavera non vai arrancar como as outras. E mellor unha colmena super enxameadora e ese ano non che enxamea. Polo tanto, o mellor é intentar facer programas de selección xenética. Para min, teñen dous paus fundamentales a selección xenética. Un é o testaxe de colonias, que, sobre todo, iso dase para facer a obtención de datos obxectivos e máis ao longo do ano, non vale nunha sola temporada, porque
hai moitos factores tamén que dependen da estacionalidade e hai moitos factores que dependen da edad. A enxamación, por exemplo, non só depende do estado da colonia, tamén depende da cantidade de abellas que teña ese ano e tamén depende da calidade da reina, das feromonas que teña e que este emitindo. Hai reinas que poden emitir boa cantidade de feromonas máis anos, polo tanto, retrasan menos a enxamación, ou retrasan máis no tempo a enxamación. Polo tanto, a testaxe de colonias e obtención de datos é o fundamental para intentar facer unha selección obxectiva. Vale, o que falaba antes, por que seleccionar abellas? Problemática actual da apicultura, como pragas e enfermidades a barroa, velutina, outras moitas como fungos, bacterias que afectan as colonias, intentar buscar colonias que sean o máis resistentes por elas mismas a todos estes cambios é fundamental. Ademais, bueno, eu tamén fun cambiando as ideas como apicultor, non sei se é bon ou malo eso, pero eu sempre dixen que as abellas tiñan que existir sin os apicultores. Eu falaba con moitos apicultores da península, sobre todo que van a monoflorales e todo ese tipo de cousas, e decían que non, que as abellas sin os apicultores que non sobrevivirían. Hoxe en día, vendo todos estes problemas, barroa, velutina e cambio climático, as floracións están fora de época, veñen fríos cando non teñen que vir, xa non son tan partidario de dicir que as abellas sobrevivirían sin a man do apicultor. Tamén depende a man do apicultor, pero bueno. Polo tanto, para seleccionar abellas, todas estas cousas, intentar ter un mellor estado sanitario, polo tanto, unha maior resistencia da colonia, maior supervivencia das abellas e maiores productividades. Con todo isto de base, aí surxe o Grupo Operativo Panega, que é o que veño a presentar e animarvos a que colaboredes. É o programa de selección da abella negra galega. Obxectivos fundamentais do Panega: promover a conservación, cría e selección da abella negra galega, a capacitación de apicultores, sobre todo en selección, e a obtención dunha mellora xenética e difusión da mesma. Aí tedes o logotipo do Panega, financiación FEADER e colaboración xunta Galicia. Organigrama do Panega. Bueno, é un grupo operativo promovido e solicitado pola Asociación Galega Mena, que ten unha xestión xeral. Como coordinador xeral temos a Xosé Manuel Durán Orús e na coordinación técnica a Marcos Varela Lorenzo. Que pasa? Que necesitamos en xeral a colaboración das asociacións, porque as colmenas, a base de testaxe, tedelas os apicultores, ou témolas os apicultores, e están nas asociacións. Polo tanto, pediuselle colaboración polo menos as 4 máis grandes galegas. Está a Agrupación Apícola de Galicia, a Asociación Galega de Apicultores, Casa do Mel de Goente e Abellas Nais. Que fan as asociacións? Denominan a técnicos Panega, neste caso pola Agrupación Apícola de Galicia vou ser eu. Temos que estar encargados en facer os equipos de reproducción e de avaliación. Tamén, a partir desto, como colaboradores externos, temos a Universidade do País Vasco, a Universidade de Zaragoza, ISPML de Galicia e o CFEA de Sergude. Qual vai ser a metodoloxía do Panega? Vais intentar facer un testeo dunha población de base de 320 raíñas divididas en 2 liñas de 10 estirpes cada unha delas. En testaxe continuo, unha empeza medio ano antes e outra medio ano despois, porque irán testeo, selección e reproducción. Testeo, selección e reproducción. E esa vai ser a metodoloxía xeral que se vai intentar facer. Que ítems se van a avaliar e que metodoloxía se utiliza? Vanse fazer probas de rendemento. As probas de rendemento dividíronas en manexo, sanidade e produción. Dentro do manexo, como evolución da colonia, vaise mirar a evolución da colonia en xeral. Isto implica a poboación que teña e como vai evolucionando, os cadros de cría que teña como vai evolucionando e o padrón de posta que teña, como víamos antes, o arco de reservas ou non. Outras probas de rendemento de manexo, a distribución de reservas, o comportamento defensivo e o instinto de enxamía. A nivel sanitario, vamos ver o comportamento higiénico, vamos facer un test de higiene fundamentalmente por punción, e imos a observar tanto a cadea de barroa natural en colmeas como facer os porcentaxes de barroa. Isto pode ser o método de azúcar glas, método CO2 ou con auga xabonosa. E depois, a nivel de produción, vais a testar a productividade de mel da colonia, contando kilos de mel directamente. Unha vez que temos todos estes datos,
Vaise facer unha estimación dos valores xenéticos, o método utilizado vai ser o BLUP, por isto se necesitan as series de evaluación e testalas en diferentes ambientes, porque necesita datos de diferentes ambientes da mesma línea xenética o avaliador para intentar eliminar os sesgos e dar un valor, unha estimación de valores xenéticos directos. As que pasen os valores xenéticos para os organizadores van facer unha selección e unha difusión da mellora mediante a entrega de raíñas aos apicultores que o soliciten. En principio, a difusión da mellora vai estar tamén relacionada con se eres colaborador ou non. Van ter prioridade os colaboradores, por suposto. Aquí tedes a tabla modelo que se vai utilizar para unha vez facer os test e los cubrindo. Dentro da metodoloxía de traballo, tamén dependendo da asociación, hai dúas formas de actuar. Vai haber asociacións que van formar directamente os apicultores para que fagan o testeo, e vai haber outras, como é o caso da Agrupación Apícola de Galicia, na que sexa o técnico, aunque sea en colaboración co apicultor, e o apicultor este ali para axudarlle e este ali para dicirlle tamén das colonias que teña cuáles son as mellores, pero vai ser o técnico o que faga o traballo de cotexo de datos. Beneficios de colaborar co Panega: aprendizaxe de técnicas de monitoreo e selección de colonias. Ides traballar con protocolos de selección xenéticos ou cos protocolos do Panega, vanse vos ensinar, e tanto podedes colaborar vos. Podedes facer selección ao resto de colonias a parte das do Panega. Aprendizaxe de técnicas e multiplicación de colmeas e introducción de raíñas. Vai haber unha serie de colonias que os que queirades colaborar teredes que ceder esa xenética para testar, pero despois vai haber outra parte de raíñas que se vos van dar aos apicultores e, polo tanto, ides ter que saber facer divisións e introducir raíñas correctamente para que eses núcleos vayan adiante. Ides dispoñer de raíñas cun traballo de selección previo, polo tanto, en principio, deberíades acceder a unha boa calidade xenética das raíñas que estedes metendo, e ides contar cun asesoramento directo do técnico Panega da túa asociación. Os técnicos Panega imos estar para consultas de todo o que precisedes en relación co Panega e outros temas relacionados coa apicultura, claro. Así que, polo tanto, anímovos a que colaboredes. Moitas grazas.